Comezamos, titulares. Contos de amizade e Día do Libro na aula de 3 anos. O concerto didáctico na Coruña. Infantil asiste ao concerto Jazz Animados. Con motivo do Día do Libro, na clase de 3 anos puxéronse mans a obras e renovaron a súa biblioteca, convertírona nun lugar cómodo e acolledor, coa axuda de alfombras e collíns onde estar tranquilos e tranquilas, mirando os seus contos. Esta semana, para inaugurar así a súa biblioteca, coñeceron unha familia moi especial, os Borechas, unha colección de contos na que aparecen 6 irmáns e un can que contan moitas aventuras e ensinaron un montón de cousas. Ademais, elaboraron un fermoso marcapáxinas cos seus irmáns e amigas dos contos. Vale, ¿y dónde hay más libros, Carmen? A ver, abre aí, que vamos a ver cuántos libros hai. Ui! Cales son os vosos contos preferidos? Tamén para conmemorar o Día do Libro, na aula de terceiro, os nenos e nenas trouxeron libros da casa para ensinar aos seus compañeiros e compañeiras. Libros que lles gustaban moito ou que lles chamaron a atención por algo. O xoves 23 de abril, os nenos e nenas de educación infantil acudiron ao concerto didáctico de jazz animados no Palacio da Ópera da Coruña. Disfrutaron moito do concerto porque foi moi dinámico e participativo. Para este xoves, borrasca atlántica, eventos de componente sur, chuvia polo tanto durante toda a xornada. O venres seguimos no radio de acción de borrascas atlánticas. Os ceos seguirán a estar moi anubrados e con chuvias. O fin de semana, sen cambios, máis nubes e máis chuvia. Isto é todo por esta semana. Vémonos aquí en Teleludi para a semana que ven.